A Policía Nacional desbota as diferentes versións que rodearon o falecemento do rapaz de 18 anos que a última hora da tarde do pasado martes foi rescatado do río Gafos, á altura da ponte da rúa Rosalía de Castro. A investigación aclara que se trata dunha morte accidental. Sí, bueno, efectivamente a autopsia ven de finalizarse esta mesma mañá e o que se sabe é que, revisando as cámaras de videovigilancia, que é unha morte accidental, é dicir, que el ou ben cae ou ben se precipita ao río e, polo tanto, pois a partir de aí ou ben as contusións da propia caída e o afogamento pois é o que conduce ao falecemento. Tras caer da ponte dun 6 metros de altura, o rapaz foi rescatado polos servizos de emerxencia aínda con vida do leito do río, pero en estado moi grave. Finalmente faleceu cando era atendido no Hospital Montecelo. O rapaz é sacado con vida e trasladado ao Hospital de Montecelo e falece recién entrado no hospital. Non son capaces de recuperalo. O tráxico suceso tivo un gran impacto entre a veciñanza e deu lugar a numerosas teorías que foron descartadas pola investigación da Policía Nacional.